Continuamos en Pardollán, Concello de Rubiá. Entón, o objetivo hoxe era chegar aquí, capela ou igrexa de San Estevo, en ruínas. Foi a parroquia deste lugar, vedes que incluso hai restos dun camposanto, algunha lápida que atopei é do ano 1920 algo, xa choveu. E falaban de que tiña algúns restos do románico, e ten bastantes. Mirar que aí, non sei se se ve claro, pero despois pondremos nas fotos algo de ele, os canecillos que hai aí, pois alá seguramente do século. Un sitio guapo, elevado sobre o territorio dunha maneira, ten dúas portas. Fijarse nesta, bueno, nas dúas, pero nesta que vamos a entrar agora, no seu día tuvo que estar policromada, e hai unhas figuras de uns animais, chulo. E dentro da igrexa fixarse, que cousa guapa, dúas pilas bautismal, aquela parece máis antiga, esta ten os restos da policromía tamén. Que sitio impresionante. E quedan aquí os restos do altar tamén policromado, estuvo todo isto, e hoxe xa desaparecido, moi mal. Ainda así, bueno, a subida dende Pardollán, logo xa vos meterei máis fotos, aí non tendes por que ajantar o tipo, espectacular. Hai dúas maneiras de vir. E viñamos pola larga, espectacular e categoría. Vamos baixar pola corta, parece ser que é bastante impicado. Xa vos falei tamén de un tesouro que topei aí, e isto paga a pena. É unha pena que o noso patrimonio se perda así. É unha pena. Se eu pudera falar con algún representante das institucións, ata lle contaría que había que facer algo. E non me vale o que me dicía un, é que non hai nin camiño de acceso ni nada a moitos sitios dos que ti dixan. E digo eu, perdón a expresión, carallo, pero os veciños de abaixo, durante moitos séculos, subiron a misa por aquí todos os días. Xa solamente polo feito de ter que subir, xa se vía perdón os pecados. E viñan cos seus mortos, e viñan a rezar, e ao cementerio. Carajo, e agora non hai sitio para conservar isto. Déixome, que senón largo, e despois pensan que quero ser político ou algo. Hasta logo.